As máis de 1000 mulleres asesinadas dende que se recollen estadísticas, as agresións sexuais, os datos económicos sobre a desigualdade retributiva, a falta de corresponsabilidade nos cuidados ou as batallas que aínda deben librarse en determinados ámbitos como o deporte ou a cultura por acadar a igualdade, evidencian que o noso país debe estar á altura das lexítimas e perentorias demandas das mulleres. Escribiu Clara Campoamor que a liberdade só se aprende exercéndoa. Libres é a palabra que o Goberno de España escolleu para conmemorar este 8 de marzo, porque non hai liberdade sen dereitos humanos das mulleres, porque sin mulleres libres non existe a democracia. A ela os culpa e a ela os disculpa. Tú, machista, estás en nuestra lista. Nós somos o sindicato de estudantes e convocamos a nivel nacional en toda España un montón de folgas e manifestacións para loitar pola loita da muller e a violencia de xénero. Isto normalmente faise o 8M, pero nós como estudiantes o noso lema é baleirar as aulas e encher as rúas. Entón convocámosla ao 6M e o que estamos reivindicando é, ante todo, unha educación libre da violencia machista e tamén unha educación libre da dereita franquista e de moitos impulsos que se están dando, como pode ser o PIN parental e outro tipo de sistemas que non nos benefician como colectivo. Mónica, Olga, Judith, Liliana, María, Manuela, Rosa, Lorena, Ana, Clara, Alina, María del Mar, Esther y Concepción no podrán celebrar este 8 de marzo.